Título: Retratos coa técnica de acetato colaxe. Material necesario: papéis creativos de libre elección, tesoiras, pegamento de barra, fita adhesiva, papel de acetato e rotulador permanente. Material opcional: perforadoras de papel con formas, un retrato en papel sen colorear. Dibuxa o retrato ou utiliza unha imaxe xa preparada sen cores. O tamaño do retrato é opcional. Podes facelo en medio folio ou nun enteiro. O paso seguinte é calcar o retrato sobre o papel de acetato. Se o fas en medio folio, terás que cortar o papel de acetato á metade. Coloca o acetato en riba do folio e marca co rotulador permanente. Escolle o grosor que prefiras, en función de canto queiras que se resalte o retrato. Unha vez listo, recorta unha cartolina da cor que elixas, o mesmo tamaño que o papel de acetato. Podes marcar cun lápis para que te sexa máis sinxelo. Une pola parte superior o acetato e a cartolina cun anaco pequeno de fita adhesiva. Agora deixa voar a túa creatividade usando anacos dos papéis creativos para colocalos sobre a cartolina formando unha colaxe. É importante que escollas cores rechamantes típicas da arte popular. Usa tamén perforadoras de papel ou o que se che ocorra para facer diferentes formas. Unha vez que remates de cortar papel, fai unha proba de como quedaría a colaxe antes de pegar todo. Coloca os papéis libremente ao teu gusto. Unha vez logres o efecto que buscabas, usa o pegamento de barra para pegar os papéis sobre a cartolina. Baixa o acetato e comproba o resultado. Se queres, podes poñer o nome da persoa retratada e xa terías listo o teu retrato ao puro estilo Warhol.